O proxecto Neurocall 360, promovido polo Instituto Galego de Promoción Económica, facilitounos a incorporación de técnicas de inteligencia artificial e de machine learning no módulo do Centro de Servizos da plataforma Gradoc. En Gradoc somos fabricantes de solucións digitais para control avanzado dos sistemas de frío, tanto de refrigeración como de climatización, que son de aplicación no ámbito das empresas do frío industrial e do frío comercial. Cos nosos produtos e os nosos servizos, as empresas pois reducen a súa pegada de CO2, diminúen drásticamente o seu consumo enerxético e incrementan a eficiencia operativa dos seus procesos. Especificamente, na industria alimentaria, ese incremento na eficiencia dos procesos axuda aos nosos clientes a combater contra a merma e a reducción e o desperdicio alimentario. Nun contexto onde a man de obra especializada no mundo da refrigeración é escasa e onde a planta dos equipos de frío aumenta de forma permanente, hai que pensar que os sistemas de frío están permanentemente presentes no noso día a día, tanto nas industrias alimentarias, nas farmacéuticas ou en calquera tipo de industria fabril. A incorporación de inteligencia artificial neste módulo de Gradoc permite á plataforma amplificar as capacidades dos técnicos frigoristas, de forma que executa de maneira desatendida e de maneira dinámica tarefas de cribado e de clasificación intelixente das incidencias operativas, tanto correctivas como predictivas. Nos call center ou centros de chamadas cada minuto conta, pero cando centros de alarma se disparan de forma descontrolada, o traballo volvese caótico. Gradoc presenta Neurocall 360, a nova solución intelixente para a xestión de alarmas. A través do proxecto Neurocall 360, Gradoc crea un novo módulo de alarmas de xestión de incidencias. Grazas á inteligencia artificial, identifica alarmas repetitivas e agrupas nun único evento real. Como o fai? A través de dous conceptos clave: tempo de corentena e tempo de garantía, que evitan a duplicidade de avisos. O tempo de corentena é un intervalo de espera posterior á desactivación dunha alarma. Durante este tempo, o sistema non a considera totalmente resolta. Se a mesma alarma se volve a activar, continúa un evento existente en lugar de crear un novo. Deste xeito, unifica activacións próximas no tempo e evita falsos positivos. O tempo de garantía é o período que debe pasar tras pecharse un evento e antes de tratar unha nova activación como un incidente diferente. Se a alarma se dispara de novo dentro deste tempo, o sistema reabre o evento anterior xestionando as reincidencias como parte dun mesmo problema continuado. A inteligencia artificial analiza o comportamento histórico de cada alarma e axusta automáticamente estes tempos, aprendendo e optimizando con cada incidencia. Deste xeito, os equipos call center poden centrarse máis no diagnóstico e resolución dos problemas que requiran coñecementos específicos, reducindo a súa carga de traballo en tarefas de cribado e clasificación de alarmas. Gradoc realizou unha implantación en entorno real nunha empresa do sector do frío, optimizando as capacidades do servicio call center aproximadamente un 25%. Os resultados son extrapolables a calquera sector que necesite un call center para a xestión de alarmas.